Neste vídeo quero falar dos erros que máis vexo nos estranxeiros cando chegan á República Dominicana. Moita xente pensa que o máis difícil é conseguir os papéis. Outros atopar unha casa ou abrir unha conta bancaria. Pero despois de tantos anos aquí, creo que os erros máis importantes son outros. E ademais repítense unha e outra vez. Da igual de onde veña a persona, se ven de Galicia, de Portugal, de Brasil ou de calquer outro país. Os patróns adoitan ser moi parecidos. O primeiro erro é pensar que porque estuveches aquí de vacacións xa conoces o país. E non, unha cousa é pasar aquí 15 días nun hotel maravilloso e outra moi distinta é vivir aquí todo o ano. Xa é traballar aquí, facer trámites aquí, resolver problemas aquí. Eso é moito máis complicado. O segundo erro é querer que todo funcione exactamente igual que no teu país. Porque non vai a pasar. A República Dominicana ten as súas propias regras, os seus propios ritmos, a súa propia maneira de facer as cousas. E canto antes o aceptes, mellor che vai a ir. Outro erro moi frecuente é tomar decisións demasiado rápido. Conozco xente que chega e de repente empeza a comprar propiedades, a asociarse con persoas, a montar negocios, a mudarse definitivamente. Moitas veces a ilusión vai por diante da información e iso pode sair moi caro. Tamén vexo moitas persoas que chegan pensando que o país vai a cambiar a súa vida automáticamente, como se fose sempre o feito de mudar e de resolverse os problemas que xa traían consigo mesmos. Pero a realidade é que seguimos sendo a mesma persoa cambiada de sitio, cos mesmos medos, cos mesmos hábitos e cos mesmos erros. A diferencia é que agora estamos nun entorno novo e iso amplifica moitas cousas. Por iso sempre digo que República Dominicana non é a solución mágica. É un país cheo de oportunidades, pero tamén cheo de retos. E precisamente por isto merece a pena conocelo ben antes de tomar decisións importantes. Porque cando unha persona se entende realmente como funciona este país, é cando empeza a aproveitar todo o que este país pode ofrecer. E curiosamente, os que mellor se adaptan non son os que máis saben antes de chegar, son os que veñen coa mente aberta e con ganas de aprender. E esa, probablemente, sexa a lección máis importante que aprendín durante todos estes anos vivindo aquí.